limpia concreta, ni siquiera contra esta administración provincial. Sabemos que non só na Deputación se practica o nepotismo, non é un único partido que o practica. E a todos eles queremos facer chegar as nosas xustas demandas. Pero sí é certo que esta institución e o partido que a goberna dende hai anos simboliza para moitas persoas aquilo que hoxe vimos denunciar. Queremos dicir alto e forte, stop nepotismo. Isto non pode seguir así. Non podemos aturar que se nos pregoen palabras como austeridade e exemplaridade mentras haxa 5 conserxes vixiando unha porta. A provincia de Ourense leva en crise dende moito antes de 2008. A mocidade emigra, os parados son milleiros e a economía agoniza. E mentras isto acontece, certas administracións son convertidas en instrumentos para perpetuarse no poder. Instrumentos nepóticos onde os afiliados, os simpatizantes, os amigos, os familiares conseguen traballos sen mérito a través de procesos sucios que atacan ao principio de igualdade. Non é só o que se fai, é, sobre todo, o que se deixa de facer. Investindo o 40% do orzamento en persoal, é complicado poñer a andar proxectos estratégicos de dinamización económica que teñan efectos reais. E, ademais, colocando a persoal pouco ou nada capacitado, é difícil acadar unha administración eficaz, competente e dinámica. Ao tempo, as axudas, financiamentos e subvencións concédense de xeito completamente arbitrario. Unha grande parte da cidadanía ourensá síntese avergoñada e indignada con esta situación. Moitas máis persoas das que hoxe estamos aquí. Todos levamos un cacique dentro, todos. Temos que votalo. Cada vez que entendemos, justificamos ou promovemos o nepotismo, estamos alimentando ese cacique e axudando a que se perpetúe esta situación. Somos o que facemos para cambiar o que somos. Os nosos soños anuncian outra realidade posible. Por iso, exiximos ben alto e ben forte limpeza, eficacia, igualdade, xustiza, exemplaridade. Stop nepotismo. Stop nepotismo. Stop nepotismo. Stop nepotismo. Stop nepotismo. Non máis corruptos. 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 Investiga a Fiscalía.